Imos coa información deportiva. O Cea de Ribeira caeu por 3-0 na súa visita ao Lalín. Os ribeirenses quedanse con poucas opcións de estar na fase de ascenso con só 2 xornadas por disputarse. Na terceira federación, Boiro e Noia buscan gañar para afrontar con tranquilidade o final da Liga. Onte por fin disputouse o encontro adiado da xornada 19 da preferente entre o Lalín e o Cea de Ribeira, duelo de gran importancia para as aspiracións dos dous equipos de estar na fase de ascenso, que finalmente caeu do lado local. O encontro non estivo exento de polémicas, isto, sumados aos antecedentes, fixo que se reforzara a seguridade coa presenza de efectivos da Garda Civil. A pesar de todo, nesta ocasión, o protagonista foi o fútbol. O Cea de Ribeira apostou polo seu xogo combinativo para afogar o rival dende a posesión e o perigo pasou pola banda dereita. O Lalín, en cambio, explotou a súa velocidade e calidade ofensivas para montar contras. Na primeira parte non se viron ocasións de gran perigo, polo que o 0-0 mandaba cando os xogadores se enfilaron vestiarios. Non mudaron moito as cousas na segunda metade, ata que no 62 o Lalín bateu a portería visitante para adiantarse. Os ribeirenses tiveron o empate, pero o remate de Nando marchouse desviado. Os banquiazuis buscaron a igualada, pero o que chegou foi o segundo tanto local, que subiu o marcador no 83. E xa no desconto, o Lalín non errou dende o punto de penalti para poñer o definitivo 3-0. Con esta derrota, o Cea de Ribeira quedase con poucas opcións de estar na fase de ascenso, xa que está a 4 puntos e quedan 6 por disputarse. Esta fin de semana os ribeirenses afrontan un encontro moi difícil, xa que reciben a visita do líder do grupo 1 da preferente, o Montañeros. Veránse as caras este domingo ás 6:30 da tarde no anexo da Feiteira. Na terceira federación tamén se afrontan as últimas xornadas da Liga. Os dous equipos da comarca que compiten nesta Liga queren sumar o máximo de puntos posible. O Noia, asentado na 7ª posición, recibe esta fin de semana a visita do Polvorín, 8º. Os brancos avantaxan o seu rival en 4 puntos, pero queren ampliar a súa renda e soñan tamén con coarse na promoción do ascenso, algo que pasa por vencer este domingo. O conxunto adestrado por Iván Carril chega esta penúltima xornada en boa dinámica, logo de gañar pola mínima o Villalbés, mesmo resultado que obtivo o Polvorín. O domingo ás 6 da tarde, Noia e Polvorín veránse as caras no Julio Matomatito. E o Boiro precisa puntuar para seguir afastándose do ascenso e pechar a súa permanencia na categoría. E pode facelo ante un rival directo, os Somozas. Os boirenses son décimos e teñen 38 puntos, 2 menos que os Somozas, noveno. Ademais, contan cun colchón de 5 coa zona perigosa, aínda que precisan puntuar o máximo para evitar posibles arrastres. Os de Tizón afrontan o partido con confianza tras gañar o Barbadas na última xornada, e os Somozas tamén se impuxo o Villalonga. Mañá sábado, os dous conxuntos veránse as caras no alcalde Manuel Candocia a partir das 6 da tarde.